todos fixemos unha análise de sangue ao longo da nosa vida. Un dos parámetros que se determinan son os niveis de ferro. O ferro é un elemento esencial para o ser humano e un déficit deste elemento causa enfermidades graves para a nosa vida. Igual que para os animais, o ferro é un micronutriente esencial para as plantas, xa que desempeña funcións claves na síntesis da clorofila, mantén a estrutura dos cloroplastos e a actividade enzimática. O contido de ferro nas plantas dependerá da composición e do pH do solo. Pero, que ocorre se o ferro se atopa en altas concentracións? Un alto contido de ferro nas uvas pode producir problemas no proceso de elaboración do viño. Concentracións deste elemento por riba dos 10 mg litro pode provocar o que se chama a quebra do viño. Este é un proceso de precipitación do ferro con outros compostos do viño, producindo turbidez e afectando, por tanto, a súa calidade. Para a determinación de ferro, podemos empregar diferentes técnicas de análise, pero neste caso empregaremos a espectroscopia de absorción atómica con chama, que, como ben indica o nome da técnica, emprega unha chama como atomizador. Neste caso, empregaremos unha chama de aire acetileno. O fundamento da técnica é a medida da cantidade de radiación absorbida por parte dos átomos do elemento. Neste caso, a longitude de onda da radiación empregada é de 248,3 nanómetros. O valor da absorbancia a esta longitude de onda é directamente proporcional á concentración de ferro na mostra. Para realizar a determinación, empregaremos como reactivos unha disolución patrón de ferro de 1000 microgramos por cada mililitro e unha disolución de ácido nítrico ao 2%. Para proceder á análise, é necesario facer a calibración. Neste caso, prepararemos un calibrado nun rango de concentracións entre 0 e 5 microgramos mililitros preparados en ácido nítrico do 2%. Estas disolucións serán preparadas en matraces de 25 mililitros. Da mesma forma, para avaliar se existe efecto matriz, faremos tamén a calibración empregando o método de adicións estándar traballando no mesmo intervalo de concentracións. Pero neste caso, engadiremos a todos os matraces un mesmo volumen da mostra que se vai analizar. Antes de proceder á análise, é necesario introducir os parámetros instrumentais. Seleccionaremos a longitude de onda, enerxía da lámpada, tempo de lectura e número de réplicas. Tamén é importante a selección do fluxo de gases que se vai empregar, neste caso, aire acetileno. Unha vez preparadas todas as disolucións, realizaremos a medida. Introducimos a mostra no nebulizador a través dun capilar. A primeira mostra que imos introducir será o branco da calibración. Neste caso será ácido nítrico ao 2%. Con esta mostra faremos o cero instrumental. A continuación, meteremos os demais puntos da calibración externa e da adición. Finalmente, analizaremos a mostra de viño diluída. Unha vez realizadas todas as medidas, representaremos os datos, elexiremos a mellor forma de calibración
e calcularemos a concentración de ferro na mostra.